Como cada ano, por estas datas tan sinaladas, o BNG presentou esta mañá as portas da Praza de Abastos provisional número 1, a campaña Mellor Local, Mellor Galego, coa que pretende concienciar a veciñanza da importancia do pequeno comercio de proximidade e da necesidade de apostar por produtos galegos. A aposta polos produtos locais, polo produto galego e polo comercio de proximidade ten que ser o camiño, non pode ser outro. E xa non é tan só por unha cuestión económica, o comercio aporta ao Produto Interior Bruto do Concello de Ourense unha parte sustancial, senón tamén porque cohesión social e equilibrio territorial e a defensa do noso futuro productivo. Nós defendemos un marco comercial que protexa as pequenas tendas, o pequeno comercio, que garanta condicións xustas para as persoas autónomas e que revitalice os mercados. O lugar escollido polo BNG para a presentación da campaña non foi casual, senón que respostaba a necesidade de amosar o seu apoio aos praceiros para que deixe libre a Alameda, pero volvendo a un lugar acondicionado para iso.